dos escritores que máis libros venden no mundo. Tócate. De verdad, non estou dicindo ninguna tontería, non me corrixes nada. Ven a presentar a súa última novela, Antes de que todo cambie. Aí está. Que é el mismo que leva firmado grandes éxitos de ventas, di que é o que mellor escribeu nunca. Sí, señor. Eso escoiteicho dicir eu, eh? Sí, señor, e que é verdade, ademais. E que é verdade porque isto é un traballo no que vas aprendendo permanentemente e sabes facer cousas que o mellor fai 5 anos non era capaz e para contar unha historia como esta que é a historia de como un tipo normal encárganlle que mate a todos os presidentes e todos os primeiros ministros da Unión Europea dunha sola vez, dun golpe, porque van a estar reunidos na illa da Toxa, nunha cumbre, nun cumio da Unión Europea, e ele é a única persona que pode facelo. E aínda que non o saiba, ten os motivos. E xa non che conto máis. Que cabrón, xa me de chegar de arrancar a lelo todo e tal. Que boa pinta. Vale. Sabendo que viñas ti, quixemos facer unha cousa. Antes de seguir falando do libro, da novela de Manel, queríamos que alguén que viviu unha experiencia moi tola, moi tola, moi tola, non la contara, a ver se tú ves aí un libro. Unha historia, veña. El di que é verdad, a el di que lle pasou, Manuel. A ver, Manuel. Vamos alá, Manuel. A ver. Aparte sei que a ti che gustan. Sí, Sí ou non? A mí gustan estas historias que se moven entre a lenda e... Entre o que se pode ver e o que se pode creer. Aí, contame, Manuel. Dalle, Manuel, que che pasou? Eu teño moitas historias, porque eu... Non, pero contar moitas non, tes unha, ahora mesmo tes unha. Sí, bueno, pero a ver. Tú tes unha ahora Sí, mesmo. a ver, eu estuve en Holanda 5 anos, tuve unas plataformas, teño moitas historias. Manuel, tú agora tes unha historia na máis. Sí, a máis reciente. Que che pasou? Eu tuve un restaurante en Moaña hasta febreiro, Ben. un bar, e eu pola mañán me levanto para ir a compra como patatas, que é a historia esta, ao supermercado, ao peixe, todo iso, bueno. E esta historia empezou ano pasado, que eu iba coa furgoneta para o almacén das patatas que está en Vigo, na avenida de Madrid. Vale. E a pasar por un... En vez de ir pola carretera, o sea, pola estrada normal, fun por un atallo, que eu son de Vigo, conozo. Vou por un atallo tal, e a chegar onde hai... Eu vou por San Juan de Vigo, se conocedes, San Juan, onde está a iglesia, e subo, e a medio kilómetro hai un altar de ánimas. E a primeira vez que fun ali, o coche deume 2 toques, pero seguiu, o sea, a furgoneta. E a segunda vez, digo, non vou por aí porque me acojonei. Vou por aí porque tal iso. Pero como a chegar á rotonda onde me iba polo desvío ese, a furgoneta, en vez de ir por onde tinha que ir, meteuseme por aí. Como que se meteu? Esa furgoneta ten pasada aí, tío, Sí, ten, claro que sí. A ver, a furgoneta, a furgoneta, eu en vez de ir pola estrada normal, vai para arriba. Tú ibas para un lado e a furgoneta de onde para outro. Sí, para outro. E a chegar ao tema este onde fun... O peto das ánimas. Sí. Parouse. É unha curva de 90 graus. Apagouse a furgoneta? Sí, tal cual. Quedouse sin Que é un peto de ánimas? Onde hai unha peto de ánimas figura? é estes sitios que están nos camiños que teñen unha figura. Unha figuriña, se pode Eu cando era deixar... cativo xa estaba ese peto das ánimas aí e sigue. Vale. E sigue. Eu chegarei Pero a que... furgoneta apagábase ao chegar ali. A chegar aí paróuseme. Luces e todo. Entón eu saín para fora... Apagaronse as luces da furgoneta? Todo. A que hora era isto, Manuel? As 7 menos... Porque eu... Ten que ser de noite, pois apagan luces de día tampouco. Bueno, no, pero era... Eu vou as patatas a as 7 da mañán. Vale. E eu salo de Domallo sobre as 6:20, 6:30. E aí supoño que Isto foi unha vez, 2 veces? 3 veces. 3 veces? Sí. Sempre no mesmo sitio? Sí, e a chegar aí, se me para a furgoneta, baixo para baixo, a burcapo, que non teño puta idea, pero bueno, métome dentro, e cando me pasa algún carallo, eu como de facer isto. Métome na furgoneta, ceñes a luces, doy a chave, arranco. Pero xa, isto en febrero, xa non pon máis por ali. Vale, pero Manuel, pero ti sabes de alguén máis da zona que lle pasara algo polo estilo? Ou falaches con alguén da zona que lle pasara algo polo estilo? Eu dai, hai algunha persona que eu coñezo que tuvo tamén algún... Cuidado, Que a túa furgoneta ou con outra furgoneta? É unha cangú. Unha cangú, pero teño para pagar, é iso. Cuidado. Tú conoces moitas historias desas, non? Ou non? Sí, hai... É dicir, historias que
costa creer, pero que ao mesmo tempo parece que hai algo, tú conoces moita historia. Isto é Galicia, que Galicia vivimos nun entorno, mira, é o único sitio que eu coñezo do mundo, que os cemiterios normalmente que están nas aforas das aldeas e dos povos en todo o mundo, en Galicia normalmente están pretiño das casas. Temos unha relación entre a vida e a morte moi extraña en Galicia. E historias como esta que conta Manuel, hai moitísimas historias de fantasmas, de aparicións e incluso de cousas tan raras como a que nos contou agora, preto de cruceiros, petos das ánimas. Ahora, eu a pregunta que teño, Manuel, claro, é que aquí, para que che pase a ti, unha de dúas. Ou ben, alguén está tratando de darche unha mensaxe, ti saberás quen pode ser e por qué, ou por que che pasou a ti. A ver, eu volvo a repetir, son un creyente. E teño tido moitos temas destes. Moitos, no, Manuel, moitos. Sí. No, Manuel, entón é que tes un imán. Nunha ocasión, descargando a furgoneta... Sí. A mesma furgoneta. A mesma furgoneta. Hai que mirar a furgoneta, Manolo. No. Hai que mirar a furgoneta. Descargando a furgoneta. A ver... É que a mesma furgoneta. Que no. Descargando... Botarlle un vistazo, un chequeo a furgoneta. No. Descargando a furgoneta. A ver, da mercancía ao pobar... Esa furgoneta que necesita non un mecánico, un exorcista. No. Descargando a furgoneta, que No, pasou? porque siga andando. Que pasou? Nun viaxe, porque teño barco un viaxe, no segundo viaxe, caín. Como que caíches? No, caín. Da furgoneta? No chan, a chegar a furgoneta, iba a furgoneta aquí, eu ando como 20 metros, ou así, caín aí. Caín. Desplomado. Desplomamos, sí. A ver, eu non son quen, eu de furgonetas Tens que entendo facer un xusto. chequeo tú tamén, aparte No. Aquí hai algo, eu son que hai algo... Pero tú que pensas que hai? Tú que crees? Claro, é que Cal eso é, vamos. cal é a tua idea? Tú que crees? Eu, cando abrí o restaurante, me dixeron que iba a durar 2 días. E botei casi 5 anos. Eu penso que... Eu son creyente, creo que hai alguén aí que me está axudando, ou que me axudou. Pero crees que se alguén que che está botando unha man está che mandando unha mensaxe? Que ese é o tema. É que non sei, eu non... Non estás pillando a ver. mensaxe. A ver, eu son cociñeiro, non son nin... A ver se o que quere dicirche que non collas a furgoneta. No, Non? hostia, mi madre, pues ando seguido con ela. Bueno, pues non sei. Ti que pensas, Roberto? Claro, non volviche por ali. Dios me tiña libre. gana, vamos un día os dous. Vamos, cando queiras. Non, en serio, digo, cho. No, cando queiras. E gravámolo. Vamos, cando Eu queiras. apúntome. Cando queiras. Eu vou tamén. Ten que ser de noite, claro. Claro. Eu vivo en Domayo ahora. E o almacén este queda en está a Avenida de Madrid, detrás do seminario, Sí. que almacén de patatas. Sí. E normal é ir pola travesía de Vigo, Aragón, eso, pero hai un desvío, hai un pequeno chisme aí que vos que non hai chamado. Eu métome por aí, Vamos un día. cando queiras. Tú ves? Sí, claro. Vamos, eu apúntome. Cando queiras, Roberto. Vale, por que... Dicía eu antes que é un dos homes que máis libros vendeu do mundo, autor da Apocalipsis Z, Apocalipsis Z. canto leva Apocalipsis Z, cantos libros se venderían. Pois en todo o mundo. Xa non sabe. No. Sumando. É difícil de saber, non? Pois non o sei, irá por riba do millón aproximadamente. Más dun millón de libros? Sí, seguro. É que aparte, mira, vouche contar, é que isto foi moi divertido, porque chegou o momento, vale, traduceuse a moitos idiomas, e chegou o momento no que entrou no mercado americano, no mercado de Estados Unidos, que é o mercado máis grande do mundo, pero tamén o mercado que é máis difícil entrar, porque só o 5% dos libros que se publican ali non son de autores anglosajóns. Claro, é dicir, hai que apretarse aí en ese pouquiño. E resulta que ten que pasar algo que escapa do teu control. Bueno, sabes o que pasou? En aquel momento, a serie máis vista era The Walking Dead, sabes, esta serie de zombies. Ben, pois facían unha pausa, o canle que emitía AMC facía unha pausa de 3 semanas, non? E de repente nas súas redes sociais din, bueno, temos que facer unha pausa de 3 semanas, pero mentres tanto podedes ler este libro deste autor que non sabemos pronunciar o apellido. Claro, Loureiro pon inglés, bueno, Dean Schwarzenegger dirán Loureiro, digo. O tema é que, claro, que automáticamente, bum, rebentou para arriba e, pois, foi unha cousa moi extraña. A ventaxa, bueno, pois que grazas aos libros, pois teño dúas sortes. A primeira, que son un privilexiado, eu vivo de escribir historias, que non o pode dicir moita xente, e a segunda, que os meus libros me permiten viaxar por todo o mundo, ter lectores en todo o mundo, e o máis importante, ser embaixador de Galicia en todo o mundo, porque a mí... Para que tú viaxas por todo o mundo, bueno. Sí, pero... Vas ahora a Iberoamérica. Ahora Iberoamérica ten que estas
son unhas... Vas por todo Iberoamérica, de Sí, xira ahora. arrancando por Chile, rebotando Chile, Argentina, Uruguai, Perú, Ecuador, Colombia, Levas México. por todo España, leva xa un mes por Sí, toda España. levo dando voltas. Pero de ser embaixador de Galicia é porque todos os meus libros están ambientados en Galicia. A min era unha cousa que ao principio dábame un pouquiño de medo. Eu pensaba, é un tipo de Wisconsin ou un tipo de Berlín ou unha señora de Tokio vai entender unha historia que está ambientada aquí nas Rías Baixas. E resulta que sí. Resulta que o entenden porque as historias son universais. E ademais, a maneira que temos nós de ser, a maneira que temos de entender a vida, resulta moi refrescante e moi atractiva para a xente que está en outras partes do mundo. Esta historia, por exemplo, que é unha historia, é un thriller, é unha historia de como se prepara o maior magnicidio da historia, está ambientada aquí, na Illa da Toxa. Por qué? Porque a Illa da Toxa é o lugar máis blindado que te poidas imaginar para montar un cumio da Unión Europea, porque só podes entrar por un sitio, pola ponte que hai. Claro, paseime meses planificando un atentado, podes decir isto na tele, cuidado. Pero a cuestión é que está en Galicia e que recorre Galicia e contar historias de Galicia que resoen en todo o mundo é un privilexio, Roberto. Eu disfruto moitísimo ese privilexio. Antes de que todo cambie, no perdan, é un crack, Manel, e moi querido además aquí, tanto en Galicia como na televisión de Galicia. Manuel, vamos ir. Sí. Vamos ir. Eu levo os bocadillos. Eu levo o coche. Un aplauso grande para Manuel Manel Oureiro, queda ca Casa de Cor. Vemo na mañá, chao.